Terceiro intento. Desta saímonos ben. Segundo fracaso que intentamos reconciliando conciencias. Mas hoxe, este vídeo, por favor, dadle aí a matapiollos para enriba, porque levo anos, anos, sen probar un anaco de flan. E aquí, diante vosa, aí vai a prova de que desta saímonos perfeito. Vai por todos vos, que aproveite, dadelle, porque comezamos! Non me gusta a textura. Todas e todes, de novo, outro vídeo máis de Cociñando Conciencia, neste caso a receita número 36 da canle, na que, como puides sollar nesa pequena introdución, hoxe por fin podemos dar resultado óptimo legal para poder afondar nas cuestións científicas que se atopan, que se esconde detrás da elaboración desa doce, desa sobremesa tan gostosa para moita xente, non é o meu caso, xa puidestes ouvir aí nesa introdución pola súa textura, que é o flan caseiro, que ten moita ciencia no que quixemos pois empregalo e utilizalo para afondar nas cuestións científicas que hai detrás desa reacción maravillosa de caramelización que nos permite elaborar na nosa casa este caramelo que lle dá esa presentación, esa cor e esa dulzura extra a este doce ou a esta sobremesa tan ben querido por moita xente e tan sinxelo de facer, que non entendo por que a xente do Masterchef tivo tantos problemas para facer un simples flan. Se ben é certo que nós temos que pedir aquí excusas, pedir aquí desculpas, porque intentamos facelo dúas veces, e dou errado as dúas veces, mas temos explicación. Na primeira das ocasións, fixamos o caramelo perfeito, a súa cor ben douradiña, ben viscoso, que logo solidificou, quedou un vidro perfeito, estaba todo ideal. Mas cando fixemos o flan, a mestura deses ovos e máis dese leite, que non entendo como o concursante Masterchef quería facer un flan sen leite, xa imposible, logo explicaremos un pouco por qué. Erramos no tempo de elaboración, de disposición nese baño María. Estades a ver, non sei se podedes ver aí atrás, temos unha panela, nos traballamos, non traballamos con o forno, senón traballamos con unha panela especial que nos permite cun dobre fondo facer o baño María sobre os fogos da nosa cociña. Unha cousiña, por se alguén se decatou, porque poñemos un pan enriba da tampa da nosa panela. Isto ten unha explicación, porque no caso do forno, cando fagades flan no forno, non precisades poñer nada enriba, mas cando fagades flan neste tipo de panelas, é preciso poñer algo enriba da tampa, ou que cubra a tampa, para que a auga da condensación non caia de novo no que é o flan, no corpo do flan, e poida aguaros un pouco o flan. Non é de todo higiénico, dende o punto de vista da seguridade alimentaria, mas así se fixo sempre na nosa casa, e a todo momento ninguén sofreu ninguna enfermidade de transmisión alimentaria, podo vos asegurar. Erramos nos tempos, e acho que tamén erramos no proceso de refrigeración, no tempo no que o tivemos na xeladeira ou na neveira, que fixo que non formase un xel ben compacto e que quedara moi chafado no chan, moi desfiado, moi cunha presentación horrible para facer bola. E na segunda das ocasións axeitamos correctamente os tempos de preparación no baño María, de tempo de repouso na xeladeira, na refrigeración, mas fixemos pouco caramelo, e cando o momento clave de dar a volta á formiña para que saíra o flan, quedounos todo lavado, cunha cor moi pouco dourada, sen apenas caramelo, unha calda, como chamamos nós,
muy poco apetecible, especialmente para darvos a vos la explicación fundamental de este vídeo, que no deja de ser otra que el proceso de caramelización. Así que agarramos que con esta tercera vez, pues ya éramos con ese, achamos que así fue, con ese flan perfecto. Pues bueno, esa es la explicación de por qué el tercero intento. Como puedes estar oyendo o viendo en esta parte, esta elaboración en realidad pues tenía como tres partes para explicar, ¿no? Por un lado, la técnica que es imprescindible para elaborar cualquier flan, tanto en el forno como en nuestro caso, en la masa panela especial, que es la técnica de baño maría, que también empleamos pues, para evitar que se nos sobrequenza o nos queime o chocolate cuando estamos a derreter, o cuando queremos hacer soufflés, o cuando queremos hacer cualquier preparación o cualquier plato donde los ingredientes no tengan que no lleguen a unas temperaturas que se pueden llegar a queimar. Más se me permitides, como hay otras elaboraciones donde podemos emplear otra técnica de baño maría, dejámoslo para otra receta porque tiene mucho fondo no solo científico sino también histórico que acho que resultaría muy interesante de contar. Luego, o propiamente o flan, que la elaboración es muy sencilla, son dos ingredientes, ovos más leite, que dan lugar, desde un punto de vista químico, a un shell que se origina por el xeito no que, desde un punto de vista del espacio, se reestructura formando toda una red tridimensional las proteínas que se desnaturalizan tanto de los ovos como del leite. Por eso no entendí cómo ese concursante Masterchef quería hacer un flan sin leite, porque no hay xeito de armar toda esa red que da lugar a ese shell resultante do flan, que o que o flan, un shell. E que a su vez, o ser más o menos esponjoso, depende pues do tiempo y de temperatura que o que xoguemos en ese baño maría. Al final de todo, reposo o refrigeración es imprescindible o necesaria para que a agua que se retene no interior favoreza ese carácter elástico do flan y que ese flan quede como más, ao estar también más esponjoso, quede más como tremorosinho, ¿no? Que trema o movelo, puede dar esa característica típica do flan. Nos da explicación de por qué empregamos eso de estás tremendo como un flan, ¿no? Y por supuesto, como no, que motivo principal por lo cual nos ponemos delante de la cámara y por lo cual fixemos este flan con extra de azúcar, tanto en la elaboración del caramelo como en la elaboración del flan, que de seguro que cualquier dietista nutricionista se estará a tirar los cabellos, a estoupar la cabeza, porque excedímonos muchísimo por arriba de la dose máxima de azúcar recomendada por la OMS de consumo diario, tanto en la elaboración de caramelo como en el mismo flan, más bon, es una sobremesa, un dulce de consumo ocasional, repartímoslo en varios días, esto mantiene en la geladeira, na neveira, durante unos días, vas a consumir de poquinho a poco. Ben, facemos aquí un inciso de que non estamos a consumir tanto azúcar, mas consideramos que era un exemplo maravilloso para vos explicar esta técnica, esta, en realidad esta reacción tan maravillosa como é a reacción da caramelización, da que xa falamos moi por riba, deixo vos lembranciña por aí, cando falábamos da reacción de Maillard que ocurría cando facíamos o prato do raxo con as patacas fritidas. Pois ben, neste caso a caramelización é unha pirolise. Que é unha pirolise? Pois iso que acontece nos fornos que teñen esa función. Unha desestabilización, unha descomposición térmica que acontece cando preparamos o caramelo caseiro que estamos facendo é poñendo nunha tixola un pouco de azúcar de mesa, que non se chama de outro xeito máis que sacarosa, que ao quencer, pois, destabilízase, ocorren toda unha serie de reaccións moi heteroxéneas, de inversión, que se deshidratación, que se ciclación, que se fermentación, que se polimerización, para que ao final esa sacarosa se escinda nos componentes fundamentais que son a glicosa e máis a fructosa, os monosacáridos que compoñen ese disacárido que é a sacarosa. En ese proceso, nun 5 ou 10% tamén se liberan unha serie de compostos volátiles que si acetilos, que si outros compostos e os organolépticos como a, fundamentalmente as pironas responsables do cheiriño e máis do sabor característico do caramelo e o furfural e os furananos
que son os responsables desa corto radiña típica do caramelo. Decir que ese proceso de elaboración do caramelo ocorre na tixola, non hai que engadir nada máis que o azúcar nas cantidades que queremos e poñelo a quecer. E ter en conta que é unha reacción moi rápida, que ocorre moi rápido no tempo, de moi axiña, logo comeza a cambiar de cor, pasando a, se nos non lle botamos un ollo, non estamos ao pendente, a pasar unha carboxilación total desa sacarosa, desculpade, que se queime por completo a unha cor totalmente negra, da que non podemos despegar da tixola, e moi viscoso, porque a medida que vai aumentando o tempo no que estamos produciendo ese quencemento, no que estamos cociñando esa sacarosa, vai aumentando a viscosidade e a cor dese caramelo. E isto ocorre, ademais, nunhas condicións moi exotérmicas, é dicir, liberándose moitísima calor. Por iso, ollo, moito ollo, piollo, danger, cando fagades caramelo caseiro, as crianzas, os meninos, as meninas, fora de onde estades facendo isto, porque se tocades, nada que vos caia de caramelo na man, queimadura de segundo grau, terceiro grau. Por xa non falar, se en vez de facer na tixola, o facedes directamente na forumiña, onde vades facer o flan, como foi o noso caso, moito cuidado, porque iso libera moita calor e transfírese a forumiña, e tedes que andar manipulando axeitadamente para non queimarvos, porque ademais son queimaduras ben serias. E como decíamos, tamén é unha reacción moi heteroxénea, están ocorrindo como moitas subreaccións no proceso, non? Entón, no noso caso, como podedes estar ollando, porque tamén aproveito para convertirvos sempre as receitas que fai Mami Lois, pues destas preparacións culinarias, ou estas sobremesas, ou estes produtos alimentarios que empregamos no cociñando, neste caso nós engadimos un pouquiño de auga, porque o que fai a auga? A auga actúa como un inverso ao que ven sendo un catalizador. O catalizador acelera o proceso da reacción, neste caso da caramelización, e no caso da auga ralentiza, é dicir, faino máis lento. Canta máis auga engadamos, máis lentamente vais acadando esa coloración dese branco translúcido da sacarosa que está comenzando a diluirse ou quencerse a ese ton dourado cada vez máis marrón que é xa o caramelo. Canta máis auga engadades, máis auga se vai evaporando a medida que aumenta a temperatura e comeza a facerse tamén máis viscoso o caramelo e tamén a adquirir esa estrutura máis vitrificada cando solidifica, que isto pode notar observando cando pasamos na formiña, nos bordes da formiña, nas diferentes partes, para que quede coberto todo o flan, e vedes que vai crescendo cada vez máis pegaxoso, isto tamén é máis viscoso. Por que? Porque tamén a estrutura propia da glicosa máis da fructosa favorece tamén que isto seja máis pegaxoso, máis viscoso. E logo, a ver se o podo poñer, cando o engadirlle esa auga, tamén pola capacidade de alta solubilidade da sacarosa e pola súa capacidade humectante, cando solidifica ese, que se fai esa estrutura vítrea, amorfa, non cristalina, pois comeza a facer estalar, non? A quebrarse cando lle engadimos a mestura do flan. E despois volta a pasa desa parte máis solidificada, máis dura, a máis vítrea ou máis amorfa, a unha parte moito máis viscosa ou líquida cando o deixamos en repouso na xeradeira ou na neveira, pola capacidade humectante tamén que ten a sacarosa, que con esa alta solubilidade favorece que logo se nos forme pois esa caldiña que lle chamamos nós, ese filme de caramelo que queda sobre tan bonitinho, da esa presencia, esa cor a ese flan. E no caso inverso temos
o caso de hacer o caramelo casero empregando unas pinguillas de zumo de limón o aceite balsámico que acelera el proceso, es decir, hay que tener más hoyo para que no lleguemos a esa carboxilación total de la sacarosa, pero hace que ese caramelo no sea tan viscoso, no se pegue tanto como pudiese soñar en las paredes, no sea tan difícil de manipular. Pero también tenemos que estar más a ojo para que no se nos... también tarda más en solidificar, no solidifica tan axiña como en el caso de que lle engadamos a auga. Y luego simplemente decirvos que también o feito de que empreguedes en lugar de sacarosa azúcar moreno, tenés que tener en cuenta que sin de acelerará también o proceso de caramelización, haciendo más rápido, que se adquiere especialmente esa viscosidad y esa cor más dorada, más rápido, porque o azúcar moreno tiene su propia elaboración, melazas. Más bueno, ya sabéis que tenés que andar con moito ollo, especialmente coas temperaturas, siempre a fuego baixinho e controlar. Hasta aquí o vídeo de hoxe, ya vistes que detrás do caramelo hay moita ciencia que contar, hasta hay catalizadores, pseudocatalizadores que nos pueden ayudar o no ayudar, todas esas características que pudiestes ollar que favorecen que luego al final pues dé resultado que por tercera vez conseguimos nos en este vídeo. Agarro que gustara desde él, compartides así considerades para que cuando a gente vos faga un flan, pues le podáis explicar qué está aconteciendo o qué aconteceu, ¿no? Proceso. Dadle a matapiolles para arriba, no só porque probé o flan después de muchísimos años. Nada, dadle a o sinal para estar al pendiente cuando YouTube publique un nuevo vídeo. Suscribidevos si ainda no estáis suscritos, porque aquí ya sabéis que siempre tenéis un nuevo vídeo cuando se pueda, no que intentaremos como siempre afondar, tratar de buscar, pesquisar todas estas cuestiones científicas que se topas, que se esconden detrás de estas elaboraciones, reacciones, preparaciones culinarias que hacemos en nuestro día a día, en las que hay mucha ciencia que contar, en las que hay mucha ciencia que observar, que ver y que conocer, y que consideramos, achamos, que resultaría de mucho interés para todos, todas y todos los que estáis ahí detrás de las pantallas. Muchas obrigada por llegar hasta aquí, por visionar el vídeo, por compartirlo, hacer con él o que queirades, y como siempre, por lo agarimo, por lo cariño y por lo respeto que te des. Un bico muy fuerte para todos, beijinhos, apertas para todos, vemos en el siguiente, deica logo a todos.